Continúa o debate sobre o peche da rúa Raíña Vitoria, nesta ocasión no pleno municipal. Tanto o Partido Popular como o concelleiro non adscrito Goyo Revenga pediron hoxe a reapertura desta avenida e exixiron ao goberno local que realice un estudo de tráfico na zona. O voceiro popular acusou ao Bloque Nacionalista Galego de faltar ao respeto aos cidadáns e aos comerciantes e ao Partido Socialista de actuar por postureo. Pois nos encontramos con que el BNG cierra una calle, los vecinos de Pontevedra se ven perjudicados y encima en una reunión se les trata mal. Por lo tanto, las cosas muy bien no se hicieron. Debo decir que en un primer momento tuvieron esperanzas, sobre todo con la concejala de Promoción Económica, porque inició un tour, vamos a llamarlo así, por los comercios y locales en las que mostró empatía, debo decirlo así, así me lo transmitieron. Ahora sabemos que fue una falsa empatía. Es un postureo por parte del Partido Socialista Obrero Español. ¿Por qué digo eso? Porque cuando dice una cosa y se vota la contraria, lo que se trata es de un postureo. Se ha puesto la pandemia como excusa, sin estudiar las consecuencias de circulación viaria y económicas, sin consensuar con la oposición, no sé si se habrá consensuado con el socio de gobierno, sin hablar con los negocios y los vecinos afectados, hablan a posteriori y con hechos consumados. O concelleiro de Mobilidade, César Mosquera, reiterou que esta decisión é permanente e indefinida e que é unha consecuencia da crise da COVID. Ademais, o edil nacionalista recoñeceu que si hai problemas de tráfico na zona, pero, segundo el, estes problemas son previos ao peche de Raíña Vitoria. O que escoitamos hoxe aquí no pleno sigue exactamente a mesma liña que siguen sempre. O sea, Cayetano puro e duro. Esta é unha medida circunscrita a do COVID. É unha vía que se estudou a posibilidad de abrila ou pechala en certas zonas, era un operativo imposible. Iba a ser un zapatostio gordo, vale? Porque hai clase mañán, tarde, o que sea, e se fai polo COVID. E se fai de maneira permanente, permanente quere dicir que non abre e pecha, é indefinido mentras se den estas circunstancias. Outra cousa é que esa zona este funcionando mal e no futuro xa veremos como se ordena. Pero está funcionando mal hai moitos anos, non agora. Non ten nada que ver con isto. Ante estas declaracións de Mosquera, os populares reiteraron que o peche de Raíña Vitoria é unha decisión política, pero aínda así preguntaron ao goberno local por que non se fai o mesmo en todos os centros da cidade, se realmente é unha medida derivada da COVID. Si usted dice que esto es necesario, tiene inmediatamente la responsabilidad absoluta de cerrar todas las calles de todos los colegios e institutos de Pontevedra. Todas. O unos niños tienen prioridad, unos estudiantes tienen beneficios y el resto no. Le pido que si es tan importante cerrar el COVID-19 a todos los institutos, inmediatamente todos los colegios que tienen entrada y salida de una carretera, los cierre absolutamente. Y los cierre de la misma forma que ha hecho aquí, permanentemente. A pesar das críticas que recibiu hoxe o Partido Socialista, ningún dos seus concelleiros manifestouse sobre o peche de Raíña Vitoria. Finalmente, tanto a moción dos populares como a de Goyo Revenga foron rexeitadas por maioría cos votos en contra dos nacionalistas e dos socialistas.